Ola, son Antonio García Teijeiro e veño de saber que Os ecos do vento, Los ecos del viento, maravillosamente ilustrado por Noemí Villamuza e editado por Calandraca, acaba de entrar na lista do EPLI aos libros máis significativos do ano 2024. Son poemas dedicados a mulleres, son poemas que beberon no ambiente, no universo, na maxia de distintas mulleres. Vou ler 4 poemas e espero, desexo que vos gusten. Para María Cristina Ramos. A nena patina na lúa tendida, vai tecendo ventos moi leves, moi lentos, de noite e de día. A nena patina na lúa tendida e busca as vereas que mostran a vida e atopa unhas fragas que cría perdidas. A nena patina na lúa tendida e fai que as mentiras parezan mentiras e mesmo que as sombras semellen velidas. Un segundo poema dedicado á escritora argentina Cecilia Pisos e di así: no máis fondo dos meus ollos un cabalo está trotando, trote a trote o corazón, moi a modo, vai chegando, vai cabalgando entre vaguas esas que deitas soñando por aquel rapaz que un día de ti se foi afastando. Sube ao cabalo, meniña, que a fonte segue manando e bebe nela, rapaza, as augas que están cantando. Para nosa Rosalía. Camiño que vai pasando paseniño e silandeiro, unha moza namorada que quere fuxir do inverno. Leva un segredo alá dentro e chora penas a mares, mentres procura un sorriso na face destes lugares. Vai pasando e choromica, pois non quere sufrir máis polo desprezo da lúa e os silencios dun rapaz. Camiña, camiña soa onde o río e polo vento, camiño de tardes novas que ulan esquecemento. Non te deteñas, rapaza, corre, corre, miña rula, que o sol xa te está agardando cos seus raios de dozura. E o cuarto e último que vou ler está dedicado a Gloria Fuertes, e di así: quero que me contes o conto, ese que nunca remata, que sobe pola parede, sobe, sobe e nunca baixa. Quero que me contes o conto, ese que non ten palabras, que está mudo como a lúa, brilla, brilla e nunca fala. Quero que me contes o conto ese de bicos de prata, que relocen no teu rostro tintilín na madrugada.